Que tal? Un saúdo moi boa noite dende a televisión local. É tempo de contarvos a información da nosa vila. Facémoslo dende unha televisión local na que empezamos falando de obras e dándovos, evidentemente, a envida e o agradecemento por sintonizarnos. A primeira referencia, obras na Rúa Real, segunda fase, traballos fundamentalmente de reposición e pavimentación. A Rúa Real seguirá adiante en breve co seu proceso de modernización estética de servizos e que a Xunta Local vende dar luz verde á licitación da segunda fase dos traballos de renovación de pavimentos e melloras de utilización no centro neurálxico do barrio da Vila. O proxecto, que suporá un desembolso de 89.518 euros, terá un prazo de execución de 2 meses e permitirá unificar o pavimento dende a propia praza da Igrexa ata a fin da rúa detrás da ponte, pero iso sí, sen incluir a Ponte dos Ferros, xa que polo seu valor patrimonial a súa recuperación vai ser obxecto dunha actuación independente. Así as cousas, a día de hoxe estes dous treitos contan con diferentes pavimentos e que non se atopan no mellor dos estados. De feito, os losetas escachan con frecuencia ou levántanse e obrigan a súa reposición continua. Ademais, son materiais que coa auga se volven escorregadizos, co perigo que iso supón para os peóns. Para rematar con esta problemática, renovarase a pavimentación que contará cunha nova base de area e morteiro de cemento de 8 cm de espesor e lousas antiescorregamentos. Ademais, darase continuidade á iluminación ornamental con balizas como as que xa se atopan na Rúa San Xoán e as zonas adoquinadas vanse someter a unha limpeza exhaustiva con area e auga a presión, ao que se sumará a reparación das zonas deterioradas. Grazas a esta nova inversión, que se acometerá con fondos propios, o Concello buscará manter, conservar, mellorar e potenciar o uso dun vial público de gran valor histórico. O alcalde de As Pontes visitaba a Escola de Música, visitaba o Museo Montecaxao, tal vez non sería unha nova máis aló do habitual nas visitas que poda facer, pero que viña na súa condición de presidente da Deputación e viña, ademais, acompañado tamén de outros cargos en función desas achegas que se fan para estas dúas referencias culturais da nosa vila. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e as deputadas Cristina García e Natividad González visitaron o pasado venres a Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa e Museo Etnográfico de Montecaxado, dúas entidades que este ano contaron con novas axudas do Goberno provincial. O tamén alcalde pontés, xunto coas dúas deputadas, puideron desfrutar dun dos ensaios da banda xuvenil que deu boa conta da súa calidade e importante papel que esta entidade xoga na cultura municipal, achegando a formación musical a público de todas as idades. A día de hoxe, na escola toman clase máis de 160 alumnos e alumnas nas diferentes especialidades que se imparten nesta entidade, que van dende o canto, a gaita, a clarinete, a percusión ou o saxo, entre outras disciplinas. A isto hai que sumar a formación para meniños e tamén as dúas bandas de música coas que conta, a banda xuvenil e a banda cultural e recreativa. De feito, a Deputación destina este ano un total de 13.629 euros o apoio desta entidade, dos que 10.500 son para actividades e 3.129 para investimentos, tal como apuntou na súa visita a González Formoso. A isto hai que sumar outros 25.000 euros de fondos provinciais para apoiar o funcionamento do Conservatorio Municipal das Pontes, no que se forman máis de 115 alumnos e alumnas. Tras desfrutar da música do alumnado da escola, a comitiva trasladouse ata o Museo Montecaxado, onde coñeceron o gran labor de conservación e divulgación do patrimonio material e inmaterial da comarca que desenvolve a entidade da man do presidente do Padroado, Xosé María López Ferro. Este ano a Deputación respaldou esta entidade cunha achega de 10.500 euros que se suman á aportación extraordinaria de 2025 de 15.538 euros para desenvolver actividades organizadas con motivo do seu 40 aniversario. E que en verbas do presidente provincial, o Museo Etnográfico Montecaxado é un proxecto cultural de referenza, indispensable para conservar a nosa historia e a nosa identidade e transmitila ás futuras xeracións. Pasado mañá ábrese o prazo para pagar o imposto de circulación. Lembrade que non é que te vai a multar por non levar imposto, pero que se non o pagas en tempo hai recargo e logo sí que podría haber, pois mesmo ata chegando a un último caso, incautación de bens. Por tanto, evidentemente hai que pagar tamén este imposto a ser posible en tempo. O Concello abre este mércores o período de pagamento voluntario do imposto de vehículos de tracción mecánica do exercicio en curso. Serán 2 meses ata o 15 de xuño nos que os veciños e veciñas propietarios dun vehículo deberán aboar esta taxa de carácter anual. De non cumprir con esta obriga, iniciarase o pago da débeda por procedemento de prema, o que suporá recargos e incluso de darse o caso embargo da conta bancaria ou do propio vehículo. Para facer fronte a este pagamento, pódese pasar pola oficina de recadación na Avenida de Castelao número 36 baixo, de luns a venres, de 8:30 a 2 da tarde, domiciliar o pago ou ben achegarse a entidade bancaria colaboradora, neste caso a banca, para aboar esta taxa.
Estamos alúns, por tanto, toca facer referencia de algunhas das actividades que tivemos esta fin de semana. Por exemplo, tivemos a presentación do libro dunha pontesa actualmente aficada en Ortigueira, de María Timiraos, e o seu Non me rompí del todo. A Biblioteca Ribera Rouco volvía a abrir as súas portas a un novo proxecto literario local, nesta ocasión con protagonista feminina. María Timiraos, que presentou ante veciños e familiares a súa ópera prima. Non me rompí del todo é o título dunha historia autobiográfica na que a pontesa, agora fincada en Ortigueira, fai un percorrido polas súas diferentes etapas vitais, dende a escola á adolescencia, pasando pola maternidade e todos os problemas aos que tivo que facer fronte durante a súa vida. Fui bastante cauta en cosas que conté. Yo creo que un poco no a lo mejor más por miedo a abrirme yo de todo, de explicar mis sentimientos, sino por el que dirán. Porque yo creo que el que dirán es una cosa que la tengo tan interiorizada desde pequeña, que eso es una cosa que todavía me cuesta soltarla. Entonces, bueno, estaba decidida a hacerlo, lo hice de manera íntima, sin que lo supiera absolutamente nadie, porque de hecho no lo sabía ni mi marido, que estaba escribiendo el libro. Fue una cosa que fui haciendo yo como un diario, como ya bien dijiste tú, que también ya lo comentamos en su día, porque bueno, fue una manera de yo ir desahogándome para soltar lastre, ¿no? Porque fue como se inició este libro. O sea, primero empecé contando un poco cómo era mi día a día en esta última temporada que estuve con depresión, porque bueno, todos mis días eran iguales, básicamente, porque bueno, me encerré en casa, no disfrutaba de mis actividades normales, como pues a lo mejor ir a tomar café con una amiga, me gustaba mucho ir a la playa a tomar el sol, por ejemplo, y me pasé el verano metida en casa, que no quería ni ir con mi hijo pequeño a la playa, porque eso sí que es muy triste, y mi marido lo sabe, porque no había manera de llevarme ni a la playa. Temas como o acoso escolar, a depresión ou o estrés forman parte das follas deste relato que nacía a xeito de terapia, pero que finalmente sae á luz por sorpresa e tan só un par de meses da man da plataforma Amazon, e que xa se pode adquirir tamén na librería Xaime. Iso sí, houbo quen aproveitou a ocasión para mercar un exemplar durante esta convocatoria e deste xeito levala dedicado pola propia autora. Tras esta presentación, na biblioteca xa está mansa obra cunha nova cita e tamén con outro autor local, porque o venres ás 7 da tarde neste mesmo emprazamento vaise contar co xove Anxo Vidal, que dará a coñecer a segunda parte da súa primeira novela La voz que no dieron callado, e onde nesta ocasión poderemos coñecer a orixe de Álex, o protagonista da primeira publicación de Vidal e que se editaba o pasado ano. A presentación será de entrada libre ata completar aforo e os presentes tamén terán a oportunidade de mercar un exemplar desta novela con a dedicatoria do autor. É unha fin de semana na que As Pontes exportou tamén talento. Tivemos o Talentiño, precisamente en Ferrol, aí tivemos os Jokers, e tivemos a actuación da Escola de Baile nun escenario como o Teatro Colón da Coruña. A Escola Municipal de Baile Moderno e Danza Clásica foi unha das protagonistas da fin de semana en que os alumnos e alumnas de Jaime Pablo Díaz volvían subirse ao escenario para demostrar o seu talento e vou facer o son das mellores cancións e coreografías. De feito, na xornada do venres, os alumnos e alumnas de maior idade volvían ao Teatro Colón 7 anos despois de subirse esas mesmas tabuas da man do Gran Showman, pero neste caso con Jotam, a cidade do Joker. A representación volvía a ser todo un éxito con localidades esgotadas, o que demostra o bo facer destes bailarins. Iso sí, houbo quen fixo dobrete, porque onte concretamente o grupo dos Jokers, integrado polos alumnos e alumnas de danza moderna de menor idade, volvían ser protagonistas tras clasificarse para a final do Talentiño, o certame de música, baile, canto e variedades impulsado polo Concello de Ferrol, coa colaboración do Campus Industrial de Ferrol da Universidade da Coruña e que se celebrou no Teatro Jofre. Un total de 135 rapaces e rapazas de entre 8 e 18 anos de idade tomaron parte nesta convocatoria, na que o grupo Pontes foi un dos 3 seleccionados como finalista na categoría de danza urbana da man da súa proposta Bad Guy de Billie Eilish. Os ponteses tiveron que enfrontarse coa bailarina Sara Ferreiro Lagoa, da Academia All Dance de Narón, e o grupo Cookies, que presentaron unha versión de temas de Michael Jackson. Finalmente non houbo premio para a proposta pontesa, xa que foron os Cookies os que se fixeron co respaldo do xurado e levaron os 300 euros cos que estaba dotado este galardón, ademais dunhas entradas para un parque multiaventura e a posibilidade de actuar no programa da TVG Quen Andai. Malia que non lograron facerse con este premio, os nosos Jokers sí que traían para As Pontes unha nova experiencia e un merecido recoñecemento ao seu talento, esforzo e traballo, e que xa en xuño poderemos desfrutar novamente no seu acardado espectáculo de fin de curso.
E segue o Teatro Amador, segunda xa das entregas que temos de Teatro Amador, a espera de coñecermos tamén as propostas locais. Lembremos que vai estrear un dos grupos de As Pontes que máis ten teatro. Antes tocou presenciar e disfrutar de Los hombres no mienten. Tras o descanso da Semana Santa, o ciclo de Teatro Amador Concello das Pontes regresaba ao Auditorio Municipal a Lobi da man da segunda das 4 actuacións incluídas no programa da quinta edición desta iniciativa. E que despois de que os orteganos o Bicho da Barra inaugurasen este ciclo, o pasado sábado tocaba desfrutar da formación amateur de Viveiro Andanzas. Baixo a dirección de Francisco Olivares, chegaba ata nosa vila Los hombres no mienten, un texto orixinario do tunisiano Eric Asús, galardoado co prestixioso Premio Molière no 2010 e que sacou máis dun sorriso ao público presente polas súas disparatadas situacións e diálogos. E que a acción ten como punto de partida unha parella con xa un cuarto de século de matrimonio ás súas costas e que unha noite, en plena conversa e repaso da súa vida en común, abordan temas como a infidelidade, a rutina de tantos anos xuntos e as mentiras moitas veces piadosas. Silvia e Pablo son os protagonistas deste matrimonio aparentemente perfecto, no que aparece unha terceira persoa en discordia, Luis, o mellor amigo de Pablo, e co que este sospeita que a súa muller lle puxo os cornos. Sale la friolera... Ya se me olvidó esta multiplica. Sale la friolera de 72 veces que has estado desnuda y encamada con él. Y ahora me vienes con el cuento de que le ves de una manera diferente. Bueno, Pablo, vamos a dejarlo ya, por favor, dejémoslo ya. No lo vamos a dejar porque quiero saber quién es. Que no te lo digo, ya está. Pero vamos a ver, mira, tú me dices, ¿quién te dio dejarlo? Eso es muy importante. ¿Quién te dio dejarlo? ¿Fuiste él o él o fuiste? Fui yo. ¿Fuiste tú? Ya. ¿Qué pasa? ¿Que el campeón ya empezaba a flojear? No, ¿por qué? ¿Por qué lo dejaste? A ver, ¿por qué? Bueno, porque se estaba complicando. ¿Y por qué? ¿Por qué se estaba complicando? ¿Por qué? Bueno, pues había otra cosa. A ver, ¿qué más cosas había? Cuéntame las que más había, a ver qué había. Necesitas todos los detalles. Tú tira para adelante y cuéntame todo lo que pasaba. Anda, a ver con qué cosa me vas a salir ahora, a ver qué. A ver, él no era libre. ¿Cómo? Ninguno de los dos erais libres. Casado. He dicho que no era libre. No estaba casado. Me hubiera encantado que una de las 7 hubiera sido su mujer para joderlo bien. Mira, Pablo, ya está, se acabó, vamos a dejarlo ya. No vamos a llegar a ninguna conclusión, así que dejémoslo ya. Vale, se acabó, de acuerdo, se acabó, pero antes yo te propongo... No me propongas nada que no vale la pena. Da man de Los hombres no mienten, Andanzas buscou facer reflexionar ao público sobre amor, o hastío e os segredos de parella, pero iso sí, sempre cun punto de humor intelixente, que fixo as delicias dos que apostaron polo bo teatro para disfrutar da noite do sábado. Tras deixar ben alto o listón, Teatro Andanzas pasará ao relevo vindeiro día 18 os Pícaros da Lagoa de Alfoz, co texto Estes vellos saben moito ou non. Unha proposta para todos os públicos protagonizada por un grupo de persoas maiores que, entre lembranzas, confidencias e situacións inesperadas, amosan que a experiencia da vida pode ser tan sabia como imprevisible nunha comedia chea de humor e tenrura. A función arrincará como habitual ás 8 do serán e os convites xa se poden descargar na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben no mesmo día da función na billeteira do Lobi, unha hora antes do inicio do espectáculo. Esta semana volven os xoves na Biblio, desta vez cunha actividade práctica, cun obradoiro, o vindeiro xoves. Ademais de dar un lugar e voz a escritores noveis, a Biblioteca Ribera Ruco segue adiante coa súa campaña de achegar a lectura ao público máis novo e animar os nenos e nenas a desfrutar do mundo máxico das historias, mediante actividades máis variopintas e orixinais, incluídas no seu programa Xoves na Biblio. A proposta para esta semana chega da man do programa da Biblioteca da Deputación da Coruña, o abeiro da súa campaña de dinamización lectora para o público infantil, e leva por título Obradoiro de Ramas Literarias. Trátase dun taller que se vai desenvolver na propia Biblioteca Municipal este xoves dende as 6 da tarde e que está dirixido a menores de 6 a 11 anos de idade, no que os participantes traballarán con materiais de todo tipo, dende ramallos a latas, pero dende un punto de vista artístico e literario. De feito, o que se pretende é que os nenos e nenas reflexionen sobre a historia ou historias que son importantes na súa vida literaria e creen a súa propia árbore con elementos e textos relacionados con ese conto en concreto. A actividade será de participación libre, pero haberá un límite de 18 prazas, polo que precisa anotarse nestes días na propia biblioteca ou ben no teléfono 981 102 562. E tamén os xoves, referencia musical, falamos da Dixie Band vai estar na nosa vila.
A música tomará este xoves o escenario do Auditorio Municipal Alobi grazas a St. James Dixie Band, que chega a nosa vila da man do programa Dinamizar Teiota, impulsado polo Ministerio de Transición Ecolóxica e Instituto de Transición Xusta. O recital, que ia ter lugar o pasado 20 de xaneiro, adiouse en sinal de loito polo accidente ferroviario que tivo lugar en Adamuz 3 días antes, e no que faleceron 46 persoas, pero este xoves teremos a oportunidade de desfrutar gratuitamente deste espectáculo de jazz e improvisación con músicos da nosa terra. De feito, un dos protagonistas será o pontés Óscar Prieto, tamén mestre de vento metal no Conservatorio de Música da Vila, e que dende 2008 busca dar voz a eses sons propios dos anos 20 que se escoitaban polas rúas da cidade de Nova Orleans. Fausto Escrigas ao saxo, Xoan Padín na voz e na washboard e Juan Cabe coa guitarra e o banjo completan o listado de músicos que acompañan a Prieto sobre o escenario nun espectáculo que, como dicíamos, será este xoves con entrada libre no Alobi e que arrincará ás 7 da tarde. E deste concerto recuperado pasamos a máis música porque falamos de Sabela, sen facer excesivo burido, pero sempre traballando, ven de ser nominada ademais por segundo ano consecutivo aos premios da Academia de la Música Española. Sabela Ramiel suma un novo recoñecemento á súa bagaxe musical e que por segundo ano consecutivo a pontesa conta cun tema nominado pola Academia de la Música de España entre os 5 mellores na categoría de canción en galego e asturiano. Non cho podo dar unha proposta musical na que a pontesa comparte protagonismo coa cantante María Escarmiento e que forma parte do seu traballo Brillanchos olliños, toma o relevo de Jaime I Love e que tamén lograba a nominación nesta mesma categoría o pasado ano, aínda que nesa ocasión o premio remataba nas mans de Rodrigo Cuevas e Camaño e Meixeiras por 4 cousas. O tema no que Sabela rende homenaxe á lenda da Maruxaina, cuyo videoclip se grabou en Cervo o pasado ano, comparte nominación con Fillas de Casandra e Hibernarse, sen senre a súa proposta pa diante, e con 2 nominacións para as tanxugueiras, unha en solitario, con as que nunca cantaron, e outra na compañía de Camaño e Meixeiras co tema Gatiña Mansa. Non che podo dar suma así un novo recoñecemento tras a súa nominación como finalista a mellor videoclip nos Mestre Mateo de 2026. Para repetir, quiero volver a aquel día que me quixete besar unha vez máis cumprese a profecía. Non te podo dar, non te podo dar, non te podo dar. Agora tocará agardar ata o 26 de maio para coñecerse desta vez sí, Sabela recollerá este merecido recoñecemento que otorga a Academia da la Música, en o que nesta terceira edición hai nomes tan relevantes como Rosalía, Maya, Amaral, Leiva, Guitarrita de la Fuente ou Aitana, en o que son os propios profesionais do sector da música española os que premian a creatividade, talento e bo facer da música feita no noso país. Repasamos agora tamén o deporte, falamos da actualidade deportiva e do que deu de si esta fin de semana, que temos motociclismo, na que temos as probas regulares de competición, na que temos atletismo, de todo isto damos conta nos 22 minutos. O Clube Deportivo As Pontes depende dun milagre para salvarse do descenso de categoría e que onte sumaba nova derrota na Casa do Marte. Os de Joaquín Breijo perderon por 2-0 e seguen como últimos do seu grupo con tan só 17 puntos a 9 do penúltimo, o Imperator, o que reciben esta semana, e a 12 de salvación con tan só 5 partidos xa por disputar. Tampouco tiveron boa fin de semana os veteráns que caían por 0-4 ante o Carral. En fútbol sala, o Esteo foi quen de impoñerse ao Leis de Pontevedra cun axustadísimo 3-4 para os locais e 3 no
temos puntos que os poden levar novamente a meterse no playoff de ascenso. Tamén gañaba o Esteo B ante o Coruña Futsal por 8-2 e os cadetes con goleada ante a Unidade de Fene por 10-1. Tamén 10 tantos anotaron os infantís co Casás como vítima e un 10-3 final para os punteses. En Alevins, os B perderon por 4-1 en Ares e os A perderon por 0-3 co 5 Coruña. En Benxamíns, o derbi caeu do Lago, que se impuxo por 3-1. Seguindo cos resultados do Lago Sport, o equipo senior masculino gañou por 1-4 ante o Royal School, mentras que as rapazas caían por 3-1 ante o Carballiño. En cadetes gañaron os A 6-4 o Caranza, perderon os B 1-0 tamén co Caranza, cunha única victoria, a das rapazas ante o Monterroso por 1-3. En infantís, dobre victoria, os rapaces ante o Lugo Sala por 9-4 e as rapazas por 5-1. E en Alevins, os A perdían por 5-3 co Ames, os B gañaban o Parrulo por 4-1 e o conxunto feminino empataba 3 co Ventorrillo. Os benxamíns A certificaron o título de Liga no derbi co Esteo, o que vencían por 3-1 e xogaran o campeonato galego, e os B empataban a 2 co Pontedeume. En prebenxamíns, os A perdían por 0-2 co Unidade de Fene e os B gañaron ao mesmo rival por 3-1. En canto ao baloncesto, victoria en minibásquet cun 61-71 diante do Tirso de Molina e un máis cómodo triunfo neste caso en cadete mixto que gañaba por 76-39 o básquet Ferrol. En hóquei tamén tivemos victoria do equipo Alevín ante a Compañía de María da Coruña. Tamén esta fin de semana tivemos motociclismo coa primeira cita da tempada do Campeonato Autonómico de Velocidade. Os xoves pilotos Ian Fernández Morado, Zeus Pardo, Leo Basanta e Leire Costa foron os grandes protagonistas deportivos, amosando xa candidatura para un campeonato que se estreaba en As Pontes. Precisamente o noso circuito vai volver a coller outras dúas probas do calendario oficial do Campeonato Autonómico. Imos a despedirnos facendo tamén cun aviso, un corte de suministro de auga vai afectar mañá no Rego do Muiño, pero a unha zona concreta, na dirección ascendente, é dicir, subindo ao Rego do Muiño, dende o número 20, e sería ata onde está Candelaria, máis ou menos. Todo ese tramo vai estar sen auga mañá, dende as 6 da mañá. De calquera xeito, son os traballos de reabastecemento, por tanto, de mantemento da rede, e que van a empezar ás 6 da mañá e que en principio está previsto que rematen ás 10. Se antes remataran, antes volveríamos ter auga, pero facede previsión para contar con non ter auga dende as 6 da mañá ata as 10 mañá no Rego do Muiño, dende o número 20 en sentido ascendente, por tanto, se ascendemos na marxe dereita e ata a altura de Candelaria. Agora sí, foi todo por hoxe, volvemos mañá, grazas, boa noite e bo descanso.